Ola, este é o terceiro vídeo desta serie de Antropoloxía Filosófica 1. Neste capítulo do manual que estamos seguindo, do manual de San Martín, abórdase a problemática da antropoloxía filosófica dende o punto de vista do seu obxecto de estudo, do método que segue para estudalo e da súa función, ou funcións, mellor dito. Deixáramos no anterior capítulo establecido a capacidade de articulación que tiña a antropoloxía filosófica con respecto a todas aquelas ciencias que aborden o ser humano, non? Decíamos que, por un lado, había unha articulación positiva no tocante a que, mentres que as ciencias descubren a alteridade do ser humano, é dicir, aquela dimensión determinada, aquelas determinacións sociolóxicas, psicolóxicas, históricas, culturais, económicas, etc. Mentres esas ciencias descubrirían ese ser humano como un outro determinado, non? O descubren alterizado, a antropoloxía filosófica faríase un oco na aproximación ao ser humano como un ser indeterminado, non? Como esa mismidade que contrapoñíamos á alteridade, non? Ou seja, por un lado, as ciencias abordarían todos aqueles componentes do ser humano que estarían determinados por factores externos, mentres que a antropoloxía filosófica gañaríase a súa carta de natureza á hora de achegarse a esta dimensión non determinada, non? A esta indeterminación, a esta mismidade, a esta trascendentalidade humana. Esa sería a primeira das articulacións positivas, e logo a segunda articulación positiva sería aquela na que a antropoloxía, logo de facer unha aproximación hermenéutica das imaxes do ser humano, do sentido, dos distintos sentidos que do ser humano se dan nas distintas culturas, logo de facer esa aproximación hermenéutica neutral, sería preciso establecer un principio avaliativo que permitise ponderar esas distintas imaxes con respecto a un modelo ideal. Ese momento de intención práctica, non? De intentar establecer un modelo ideal de humanidade con respecto a cal xulgar as eventuais alienacións que se puderan dar nas distintas imaxes do ser humano, ese momento tiña que ser necesariamente filosófico e non científico. Bueno, decíamos estas dúas articulacións positivas, non? Estudo da mismidade, establecemento dun principio avaliativo que das imaxes do ser humano se dan nas distintas sociedades. Bueno, este capítulo comeza sinalando que o fundamental da antropoloxía filosófica non é só estes dous eidos de articulación positiva coas ciencias, senón un punto no que se eleve a mismidade fronte á alteridade. É dicir, sexamos quen de estudar o ser humano, de conseguir elevar aquela indeterminación, aquel elemento trascendental humano por riba das determinacións, da alteridade, non? Fundamental para calquer tipo de proxecto que se plantexe unha emancipación humana, sexa unha emancipación económica, política, cultural ou calquera imaxe do ser humano que non o deixe entregado ás mans da bioloxía, ás mans da socioloxía, etc. Entón, é fundamental un concepto aquí para comezar este capítulo, non? Este concepto é o de vida humana, por un lado, agora chegaremos a él, que sería o obxecto da antropoloxía filosófica, pero para chegar a ese obxecto, decíamos que este capítulo
aborda, en primeiro lugar, o obxecto da antropoloxía filosófica, en segundo lugar, o método e en terceiro lugar, a función. Para chegar a ese concepto de vida humana debemos partir da autodeterminación humana. Decíamos que había o ser humano era por un lado determinado, por outro lado indeterminado. Ben, esa indeterminación implica que hai unha parte do ser humano, se é que podemos considerar de xeito espacial, metafóricamente, que estaría non estaría determinada, senón que estaría por autodeterminar. Seríamos nós mesmos quen deberíamos establecer esa determinación, mas non establecela con respecto a nada. Non se trataría dunha autodeterminación abstracta, como a que concebirían os antropólogos filosóficos alemáns. Por exemplo, Scherer, que concebía que a mismidade humana, non, esta indeterminación, é a pura liberdade, ou exemplos nos que, por exemplo, a concepción cartesiana do ser humano, non? O verdadeiramente humano sería ese coquito puro, ese pensamento puro, esa ausencia de determinación do exterior con respecto ao interior. Isto verase máis adiante noutro capítulo. Fronte a esta concepción abstracta, a histórica e sustancialista da autodeterminación humana que xa víamos no anterior capítulo, San Martín defende unha autodeterminación mediada socialmente. Toda autodeterminación parte na ontoxenia do individuo, no desenvolvemento do individuo como ese individuo que é, parte de unha imaxe do ser humano socialmente disponible. Se ben é certo que esa imaxe do ser humano ou imaxes que pode conter esa cultura na que nace ese individuo non ten por que ser asumida, e non o é, asumida acríticamente como poderíamos estar pensando no caso dunha socioloxía de tipo determinista. Non se trataría de que o ser humano aplique sobre sí unha imaxe, valga a redundancia, sobre o ser humano dispoñible na súa sociedade. Non? Esas imaxes que decíamos que na segundo modo de articulación se debía establecer un principio de avaliación sobre elas. Non se trataría de que o individuo se aplicaría, se autodeterminaría sobre esa imaxe, senón que habería certa tensión, certa incorporación matizada ou incluso rexeitamento ou reconstrucción, reconfiguración desa imaxe do ser humano. Non? Habería unha oscilación entre un plano individual da mesmidade, un plano social da mesmidade. Habería aí un salto constante do que é a autodeterminación do individuo, a imaxe do ser humano disponible na sociedade, que a veces se reconstrúe en función das autodeterminacións que os individuos se vayan facendo. Habería unha relación viva, orgánica, entre ambas. Non serían planos estáticos. Non? Entón, esta autodeterminación vai da man da autorreferencia. A autodeterminación é aquel proceso polo cal un individuo se determina a sí mesmo, non? Se dá esa identidade. A autorreferencia é ese rasgo humano de referirse a un mesmo, de saberse definido e de definirse, de ter a experiencia de definirse a un mesmo, de deber definirse constantemente. Non? Esta autorreferencia parte, decíamos, desa indeterminación humana. Non? A partir de que hai unha dimensión nosa non determinada, socialmente, psicolóxicamente, etc., sabemos que nos debemos autorreferir, non? Que nos debemos, de algún xeito,
autoestablecer unha identidade que nos permita, na vida social, saber en que posto estamos, establecer relacións cos demais, coñecer os demais a partir de nós. Esta autointerpretación, non? O sea, por un lado, a autorreferencia, esa necesidade de referirnos constantemente a nós mesmos, de definirnos. Por outro lado, esa autodeterminación, ese proceso polo cal durante a ontoxenia do individuo se van incorporando e reconfigurando as imaxes do ser humano dispoñibles, daría lugar a unha permanente autointerpretación. Non só nos estamos determinando a nós mesmos, non só nos estamos referindo a nós mesmos constantemente, senón que además nos estamos interpretando constantemente. Esta autointerpretación é tan importante na vida do ser humano que na filosofía de Heidegger atopamos este concepto baixo o nome de Sorge. Sería o equivalente en alemán a coidado, a preocupación, cando Heidegger sinala que a vida humana, a estrutura ontolóxica do ser humano, da vida humana, é esa preocupación por un mesmo, non? Ese preocuparse polo ser, polo noso propio ser, non? O ser humano é un ser o que lle vai o seu propio ser, nel, non? É unha frase enrevesada de Heidegger que o que intenta explicar é que ao non sermos un ser pechado, senón un ser con necesidade de establecernos unha identidade, a nosa preocupación constante por ese establecemento da identidade, por esa interpretación desa identidade permanentemente, é un rasgo definitorio do noso ser, é un rasgo ontolóxico, non? do ser humano. Para decilo con Ortega, temos aquí dous pensamentos de Ortega vinculados. Decía Ortega, por un lado, que o ser humano non tiña natureza, senón que tiña historia. Non ven dado, o ser humano non é un conxunto de instintos os cales dirixen a nosa vida, senón que é unha construción constante histórica. E, por outro lado, outro pensamento de Ortega, que San Martín enlaza con Wilhelm Dilthey, é o que di que a vida humana sería un transcurso de acontecementos, simplemente un pasar o tempo a través do cal se van dando acontecementos, non? No que habería un decurso sería a secuencia ordenada de acontecementos que se dan, ou seja, habería un transcurso base temporal e de acontecementos sobre o cal viviríamos un decurso, unha secuencia ordenada, e sobre este decurso daríase un discurso, non? O que Ortega sinala como biografía. Ese discurso seleccionaría partes dese decurso, reordenaríaos, establecería conexións entre eles, o que se chama unha estrutura de significación. O discurso sería unha estrutura de significación que a vida humana aplica sobre o decurso de acontecementos. Este é un pouco o pensamento de Dilthey, por un lado, que San Martín recolle nese discurso sobre o decurso e sobre o transcurso, e por outro lado o pensamento de Ortega no referido a que a vida humana é unha vida biográfica, non unha vida biolóxica, é unha vida que vai construindo constantemente esa estrutura de significación, non? Cal é entón, decíamos, o obxecto da antropoloxía filosófica? Pois esta vida humana, non? Este é o concepto fundamental. Chegamos xa por fin a él. A vida humana sería o que intenta abranguer a antropoloxía filosófica. Como chegar, como abordar, como aproximarnos á vida humana? Bueno, aquí é sobre todo como establecer logo
como construir un principio de avaliación sobre as imaxes do ser humano. Bueno, aquí é onde San Martín explicita o método da antropoloxía filosófica. A antropoloxía filosófica debe partir da testimonialidade que posúe a experiencia propia. Toda experiencia humana ten un carácter testemuñal, ten un carácter de ser nós mesmos actores e espectadores desa intimidade epistémica que veremos moito máis adiante na segunda parte deste manual. Ese estar presente na experiencia, ese carácter testemuñal, debe ser do que bebe, a partir do que emerxa toda a antropoloxía filosófica. Isto trae dous problemas fundamentais. Por un lado, a experiencia sempre está entretecida de determinados significados, de determinadas interpretacións. Non é unha experiencia pura, é unha experiencia interpretada. Por outro lado, podemos preguntarnos ata onde pode chegar a autoexperiencia, ata onde é lexítimo establecer conclusións a partir da autoexperiencia, cal é o límite, non? A continuación destes dous obstáculos, San Martín expón as críticas que Heidegger e Husserl tamén realizan á antropoloxía filosófica como disciplina en base precisamente a esta cuestión. Sinala Heidegger que é difícil establecer a experiencia como un punto de partida cando a experiencia humana abrangue o todo, de tanto que abre o campo, será imposible facer un estudo serio desa experiencia que o inundaría todo, non? Que o anegaría. San Martín rebate as críticas de Heidegger e de Husserl dicindo que en realidade o que eles critican é unha antropoloxía filosófica de rasgos. Recordemos, antropoloxía de rasgos. Este é un concepto acuñado por Landsberg que vimos no anterior capítulo. Estaría a antropoloxía de rasgos fronte á antropoloxía esencial que debería ser a antropoloxía filosófica, non? Entón, se esa experiencia efectivamente o abrangue todo, como saímos desa situación? Bueno, pois San Martín aquí afirma, efectivamente, a experiencia humana abrangue o todo, anega todo o campo que poida ser abordado. Non hai nada que non estea na experiencia humana. E aquí é onde recolle unha denominación, unha estrutura presente en Ortega e que desenvolverá Julián Marías como discípulo seu, que é unha estrutura, veredes, moi interesante. É a estrutura da realidade radical fronte ás realidades radicadas. Habería efectivamente unha vida humana como realidade radical, sería a realidade na que se dan todas as experiencias, decíamos, todo é contido de experiencia. Habería ese continente, diríamos, metafóricamente, é importante non aplicar de xeito estrito as metáforas espaciais para non simplificar os termos. Habería esa realidade radical na que se inserirían as realidades radicadas, non? Os distintos grupúsculos de experiencia que podemos ter na vida, non? Pois a experiencia corporal, a experiencia temporal, todos as tipoloxías de experiencia, non? Que se dan ao longo da vida. A nosa experiencia dos outros, a nosa experiencia do exterior, dos obxetos, todo eso estaría inserido nunha realidade radical que sería a base de radicación. Entón, tendo en conta aquí é onde se torna aínda máis interesante este duplo concepto, se temos esta doble estrutura da experiencia,
Cal debe ser o método, entón, da antropoloxía filosófica? Pois sería o método trascendental. Aquel método que non só se ocupe das realidades radicadas, das cousas dadas na experiencia, non? Da experiencia en sí, senón da estrutura na cal se dá. É dicir, estaría por un lado o dado na experiencia e por outro lado a estrutura no cal se dá esa experiencia. Sería a filosofía, a antropoloxía filosófica, a que debería poñer en práctica ese método trascendental. Bueno, ese método trascendental podemos atopalo en Kant, cando fala de que en toda percepción hai unha apercepción pura, unha percepción de nós mesmos pura, difusa, que está implícita en cada unha das percepcións que temos, non? En cada sentir a dureza, por exemplo, ou o frío, hai un eu sentinte, hai unha apercepción pura que estaría na base, non? Mas esta apercepción pura quedaríase curta. Sinala en segundo lugar San Martín outro exemplo deste tipo de método que sería a analítica existencial que Martin Heidegger realiza no seu Ser e Tempo. Esa analítica existencial buscaría atopar eses rasgos ontolóxicos do ser humano nos cales se dá a existencia, non? Mais San Martín toma unha teoría de Julián Marías que segue este método trascendental e que ao seu xuízo resulta moitísimo máis interesante para esta disciplina. Julián Marías, recordemos, discípulo de Ortega y Gasset, diferenza entre realidade radical e realidade radicada, acuña a teoría analítica da vida humana. Esta teoría sinala que a vida humana tería, por un lado, unha estrutura analítica, un conxunto de conceptos, non? Valeiros, analíticos, recordemos, a importancia dese termo en Kant, non? Esa estrutura analítica, non? Esa sería unha estrutura que estaría presente en todos os seres humanos, en todos os individuos, e que non tería contido en sí. Sería simplemente esa estrutura de radicación, non? Sería unha análise conceptual desa estrutura, non? Establecendo conceptos, vale? Nos cales se inseriría toda a experiencia. En segundo lugar, Julián Marías establece que esa analítica, esa estrutura analítica daría un salto cara a unha estrutura empírica, no cal se enchería de contido. É dicir, a estrutura analítica serían eses conceptos valeiros, non? Da vida humana, e eses conceptos e esas relacións, unha estrutura, conceptos máis relacións. Esa estrutura encheríase de contido na estrutura empírica. E esa estrutura empírica sería a que conformaría a biografía humana. Cada un de nós tería unha estrutura valeira de contido, non? Que se iría enchendo de contido na estrutura empírica e sería a que acabaría conformando esa biografía, ese discurso, esa estrutura de significación sobre a experiencia, non? San Martín sinala que é fundamental esta teoría analítica, mas ao mesmo tempo critica, por exemplo, o propio concepto de estrutura empírica e os elementos que baixo el caen.
non? Por exemplo, un dos exemplos que máis adiante poñerá na segunda parte é que para Julián Marías, dentro da estrutura analítica estaría o dicir, e dentro da estrutura empírica estaría o narrar, e a corporalidade caería dentro da estrutura empírica, como se fose posible un ser humano incorpóreo. Isto é sumamente interesante se falamos dos desenvolvementos da inteligencia artificial. Bueno, este tipo de cuestións son as que critica San Martín, non? Como que esa distinción entre estruturas quizáis peca de ser un chisco arbitraria e que non lle atopa utilidade a ese concepto de estrutura empírica, mas ao mesmo tempo el sinala que é sumamente suxerente e interesante e proveitoso para esta disciplina o uso que fai Julián Marías da biografía. Para Julián Marías, para a teoría analítica da vida humana, a biografía é un principio heurístico, un principio que guía a investigación, que guía a súa teoría, non? O que lle permite establecer ese salto da estrutura analítica á estrutura empírica, que sería que enche a biografía, non? Pois ese usar a biografía como guía para analizar a experiencia da vida humana é o que San Martín toma, ademais do propio matizado concepto de estrutura analítica. En San Martín non atopamos estes conceptos, senón que atopamos, por un lado, o equivalente, entre aspas, a estrutura analítica sería as dimensións básicas da vida humana, isto verémoslo na segunda parte da asignatura, serían a corporalidade, a mundanidade, a temporalidade, a historicidade, a socialidade, a mismidade, a linguaxe, lingüisticidade. Esa serie de elementos de dimensións básicas do ser humano, de dimensións trascendentais que estarían en todos os seres humanos, non? Para San Martín dotaríanse de contido, efectivamente, establecerían unha biografía no seu punto de contacto e de articulación cos fenómenos ou escenarios da vida humana. Este sería o elemento da dupla que reemplazaría a estrutura empírica de Julián Marías, non? Para San Martín, os fenómenos ou escenarios da vida humana son aqueles nos que a propia vida humana entra en contacto con distintos elementos ao redor dos cales se crea un conxunto de elementos de significación, un conxunto de discursos, un conxunto de sentidos, cultura, a fin de contas, non? Que conformaría a biografía. Estes elementos, estes escenarios, estes fenómenos da vida humana, estes escenarios da vida humana serían, pois, por exemplo, a relación cos outros, non? Na relación cos outros teríamos por un lado o amor, mais teríamos por outro lado o poder ou a guerra. A relación cos límites, aquí teríamos a morte, por exemplo, non? A relación, bueno, e dentro desos pois tamén os rituais de paso, non? Teríamos a relación co posible, que serían os xogos, non? A fantasía, o teatro, distintos fenómenos da vida humana, non? E, por último, sería a relación coa natureza, o traballo. Todos estes focos de xeración de cultura deberían ser estudados por unha filosofía da cultura. Será un pouco o que se faga na última parte do segundo manual, non? desta asignatura. Entón, aquí pecharíamos un pouco esta primeira parte que fala do obxecto e do método desta disciplina. Logo de establecer o obxecto e o método, aquí nesta terceira parte do capítulo abórdase a función ou funcións, decíamos, da antropoloxía filosófica. Sinala que serían 3 funcións as desta disciplina, non? Por un lado, tería unha
unha función crítica. Por outro lado, tería unha función teórica ontolóxica. E por último, tería unha función utópico-moral. Iremos vendo cada unha destas tres partes, mas quería sinalar, aproveitando este corte por cuestións de intendencia, que un punto fundamental que esqueci mencionar na primeira parte deste capítulo é a dificultade da aparencia trascendental nesta disciplina, na antropoloxía filosófica. A antropoloxía filosófica tería a dificultade de que o seu obxecto de estudo, decíamos a vida humana, o ser humano en sí non é un obxecto, non sería algo como que pode estudar, que sei eu, unha ciencia sobre os cabalos ou sobre as pedras, mellor dito, sen querer ser reduccionista, non? A nivel zoolóxico. Bueno, unha vez establecido o obxecto e o método desta disciplina, nesta terceira parte San Martín establece cales son as funcións desta disciplina. Antes de ver as funcións, e aproveitando este corte por necesidades de intendencia, aproveitaré para decir que na primeira parte deste capítulo esquecín mencionar que a dificultade fundamental da antropoloxía filosófica, unha dificultade que xa atopamos na propia definición da noción de filosofía, é a tematizada por Eugen Fink, a aparencia trascendental. Non? Neste caso, falamos da aparencia trascendental do ser humano. Se o obxecto da antropoloxía filosófica é a vida humana, non? O ser humano, aproximarnos a ese ser humano, o problema principal é que o ser humano non é un obxecto, non se pode estudar como os minerais ou como outro tipo de cuestións que simplemente se poden cousificar, que se poden estudar de xeito científica. E acabaríamos, non? O estudo científico agotaría o obxecto, non? Senón que o ser humano é suxeito ademais de obxecto. É o suxeito e ademais é o propio os investigadores ou investigadoras son suxeitos que están tomando parte nesa investigación sobre outros suxeitos. Aclaro esta cuestión porque vai ser importantísimo para, sobre todo, a terceira das funcións que aquí San Martín establece. As funcións da antropoloxía filosófica serían tres. Por un lado, a función crítica. Por outro lado, a función teórico-ontolóxica e, por último, a función utópico-moral. Aquí é onde será importantísimo a cuestión da aparencia trascendental. A función crítica, por un lado, decíamos que cando falábamos da articulación con respecto ás ciencias sobre o humano, que as ciencias dispoñen en sí de determinados dispositivos de crítica, dispositivos que están orientados tanto aos prexuizos que poden estar dentro dos propios científicos á hora de tomar parte da investigación, como dos propios feitos que se investigan, como das teorías que se establecen ou que se intentan establecer sobre eses feitos, teorías ou hipóteses, e por último, unha crítica científica tamén existiría hacia os paradigmas, hacia as orientacións metodolóxicas, epistemolóxicas, antropolóxicas, etc., as macroorientacións que rodean un determinado ámbito científico. Non? Esas críticas hacia o paradigma serían tanto intraparadigmáticas, xa decíamos no anterior capítulo, dende dentro do propio paradigma, non? En función dos feitos observados ou a contrastación empírica ou observacional, mas tamén interparadigmática, non? Na ciencia existirían nas distintas ciencias múltiples paradigmas que pugnan por intentar dar unha explicación máis acabada de determinada realidade, non? Entón, se a ciencia xa establece, xa dispón de todos eses dispositivos de crítica, e a ciencia podemos sumar a socioloxía do coñecemento, aquela que estudaría a relación entre os investigadores e o seu contorno social, ideolóxico, de intereses económicos, políticos, culturais, etc.
se xa existe por un lado unha crítica científica e xa existe por outro unha crítica da socioloxía do coñecemento, que tipo de crítica pode ter a antropoloxía filosófica? Bueno, pois aquí Javier San Martín sinala que a antropoloxía, bueno, a antropoloxía filosófica, a filosofía sobre o ser humano non debe limitarse a facer a ser unha simple asistente crítica da ciencia na que se faga unha crítica terminolóxica hacia o uso, a pertinencia ou non de determinados conceptos, de determinados nomenclaturas, non? Non debe ser unha crítica simplemente asistencial, non? Unha crítica, pois eso, decíamos, metodolóxica incluso, non? Que lle diga a ciencia pois que métodos son máis axeitados seguir que outros, non? Alén disto, non? Desta crítica metodolóxico-terminolóxica debe haber outras críticas moito máis importantes que esas. Unha delas é a crítica epistemolóxica, a crítica que atacaría esa presunción de que o coñecemento aportado polas ciencias pode acabar o coñecemento do ser humano. Non? Eso por un lado, os límites da capacidade epistemolóxica que poden ter as ciencias sobre o ser humano. Pero máis importante que esta dimensión crítica estaría a crítica ás presuposicións antropolóxicas que estarían inmersas, entretecidas nese paradigma, decíamos, nesa macroorientación que guía, que ampara, que sustenta, que lle dá, que alimenta un determinado grupo de investigación ou disciplina ou o que for. Esta presuposición antropolóxica, non? En cada paradigma tería a súa implícitamente, alén de orientacións metodolóxicas, de orientacións de outro tipo, non? De conceptos, etc., pois existiría unha presuposición do que o ser humano é. Non? Ese paradigma existiría unha idea, unha imaxe do ser humano que debe ser decíamos ese doble componente non hermenéutico debe ser apropiado, non? A antropoloxía filosófica debe apropiarse del no sentido de interpretalo, non? De facelo, de desvelalo, non? E por outro lado, debe xulgalo, debe avalialo, debe establecer unha comparación avaliativa con respecto a un modelo ideal, non? De humanidade. Entón, esta función crítica da antropoloxía filosófica tería, por un lado, esa función de criticar esa imaxe do ser humano que está implícita na investigación e de como esa propia investigación científica pode derivar en mutilacións da imaxe do ser humano ou en ampliacións ilexítimas. Isto vímolo claramente coas antropoloxías do principios do século XX, en concreto as alemanas das que beberon, falamos de antropoloxías culturais e sociais, das que beberon fortemente a ideoloxía nazi, todo o estudo no relativo ás razas, o estudo no relativo á evolución humana, que amosaría pois os esquemas de salvaxismo, barbarie, civilización, ese tipo de conceptualizacións, de esquemas científicos que estaban en pleno vigor a principios do século XX, ocasionaron unha mutilación, non? Unha extirpación de amplas de grupos inmensos de seres humanos en base a
ese presuposto antropolóxico que se daba nesas ciencias, non? Que daquela eran ciencias que simplemente intentaban, non? Un pouco, podemos dicilo de xeito naif, ter un discurso de que simplemente estudaban, non, a realidade, pero logo tiveron unha implicación real para millóns de persoas. Esta crítica, esta primeira función crítica, está entrelazada coa segunda das funcións. Como podemos establecer unha crítica a estas imaxes do ser humano que están presentes nas ciencias, pero que tamén están presentes en discursos culturais, en discursos filosóficos, non? Están presentes en distintas disciplinas, non é unha cuestión exclusivamente científica. Poñamos o exemplo científico para comezar por algún lado, non? Entón, para criticar estas imaxes dos seres humanos, decíamos que están nas distintas disciplinas e que teñen certa vixencia social, precisamos un principio de avaliación. Este principio de avaliación sería un modelo ideal de ser humano que nos sirva para establecer que desviacións, que mutilacións, que ampliacións ilexítimas se poden estar dando neses discursos, non? Entón, aquí necesitamos a segunda función, a función teórico-ontolóxica, aquela que estableza unha teoría do que é o ser humano que estude o que é ontolóxica, non? O que é o ser humano, a ontoloxía do ser humano. Entón, cal é o problema desto? O problema desta segunda función é o propio concepto de o que é o ser humano, é dicir, da esencia humana. Só con mencionar o termo esencia humana, vemos as connotacións que esperta este concepto, non? Este concepto tan tamizado na nosa historia pola religión, non? Pola concepción da alma como a verdadeira esencia humana, unha concepción que incluso secularizada dá lugar a esa ensalzamento da razón, non? Ou da capacidade cultural humana como verdadeiramente humano. Bueno, o que vimos en Scherer, non? Scherer cando decía que o humano era a liberdade, non? Era incapaz de asumir ese componente de parte determinada do ser humano, non? Era simplemente a autodeterminación, era liberdade pura. Ese cogito cartesiano, ese cogito puro, cogito non determinado polo exterior. Esta esencia humana, non obstante, a pesar de estar pois tan preñada de matices, non? Debemos intentar achegarnos a ela. Debemos, se queremos, establecer unha idea ontolóxica do ser humano, do que é unha idea do que é o ser humano, non? Sería o mesmo que dicir descubrir a esencia humana. Mas cambiando eses termos, xa parece que se resta toda esa connotación, non? Entón, esa idea ontolóxica do ser humano, dicíamos, se rexeitamos toda a cuestión de raigame religiosa, non? Que establece na alma, se rexeitamos este racionalismo que seculariza un pouco esa idea de alma, non? E que sen chegar a secularizalo, porque sabemos a vinculación de Descartes coa religión, non? Mas que si vai poñendo a razón, non? Falase cada vez máis da razón, esa capacidade racional, esa razón que logo se criticará como razón instrumental, non? Pero por outro lado, tamén temos a ameaza do biograma humano. O biograma humano que estudaremos, se non lembro mal, no último capítulo desta primeira parte da antropoloxía filosófica, é aquel concepto que definiría o que no ser humano está escrito por parte da bioloxía, non? Todo aquilo que se determina biolóxicamente tanto por un lado sabemos a determinación morfolóxica, fisiolóxica,
que ven dado nos xens, non? Pero por outro lado estaríamos falando en biograma humano de que o noso comportamento estaría determinado, non? Determinado biolóxicamente, como o que podemos sería esta visión, non? Levando ao extremo a que nos relegaría a ser simplemente outros animais máis. Os animais terían os seus instintos pautados xenéticamente, nós teríamos o noso comportamento, se se quere, máis complexo, pero que seguiría estando pautado xenéticamente, non? Sería a sociobioloxía contemporánea tería un pouco esa visión, non? Entón, se esta idea ontolóxica non pode caer en ser unha cuestión esencialista pseudo-religiosa, nin en caermos nun determinismo biolóxico, como construir unha idea solvente ontolóxica do ser humano que nos serva de principio avaliativo? Bueno, pois aquí recuperamos a última parte do segundo punto deste capítulo, non? É a parte referente ás dimensións básicas da vida humana, por un lado, e os fenómenos ou escenarios fundamentais da vida humana tamén por outro. Sería esa doble estrutura sería a que nos permitiría construir unha idea ontolóxica do ser humano. Teríamos que ter en conta esas dos partes, mas tamén teríamos que ter en conta, por suposto, ese biograma humano, matizado, pero sí ter en conta as investigacións ao respecto desa posible ou determinación ou desa base biolóxica que existiría no noso comportamento, que nos vincularía aos primates, pero tendo en conta sen caer de cheo nesa visión, non? Entón, a idea ontolóxica estaría construída fundamentalmente sobre dimensións e escenarios ou fenómenos da vida humana e tamén das posibilidades abertas que a vida humana ten, non? Este carácter indeterminado, non son todos os que se deron a todo momento, senón que é posible o acontecemento, non? A chegada de o suceso, non, de cuestións non contempladas a todo momento, que é o garante dos proxectos emancipatorios. Entón, esta segunda función teórico-ontolóxica tería sería a que nos permitiría establecer unha crítica, non? A anterior crítica que decíamos aos presupostos antropolóxicos implícitos nos discursos, non? E tamén a que nos permitiría criticar tanto a unha antropoloxía dende abaixo, non? Que pretenda reducir o ser humano á bioloxía, isto verémolo en concreto máis adiante, pero tamén a unha antropoloxía dende arriba que intente pois expandir ilexítimamente cuestións da mismidade, que non teña en conta outras culturas ou outro, non? Que só teña en conta o grupo social ao que pertence o posible investigador, non? Que combata ese discurso de elevar a experiencia da mismidade ilexítimamente a totalidade humana, non? Non habendo unha mediación do outro. Este punto vai ser clave. Entón, unha vez explicado a función crítica e a función ontolóxico-teórica, quedaría por explicar a función utópico-moral, aínda que esta cuestión xa a fomos salpimentando ao longo desta explicación. O ser humano falábamos no referente a Eugen Fink, que a apariencia trascendental non só é un feito, senón que é un feito con valores, non é un obxecto, senón que é un suxeito. Esa inclusión dos valores é fundamental na ontoloxía do ser humano, non? Debe incorporarse a esa construción da idea ontolóxica do ser humano que decíamos, non? Entón, estes valores, estes sistemas de valores diversos en función das distintas culturas, decíamos, avaliados baixo un modelo ideal de ser humano, non? É o que marca
que a antropoloxía filosófica sexa teña implícita unha función utópico-moral, non? Moral ou moral utópica. Moral no sentido no que teña en conta estes valores, non? No que teña en conta un compromiso moral, que vexa aos outros como persoas, como suxeitos, non como obxectos, non ver aos outros como o mesmo dexenerado ou nun estado previo de desenvolvemento, senón ver ao outro como un suxeito completo, como unha persoa con dignidade, non? E isto é tanto como asumir unha intersubxectividade universal, que todos poidamos ter unha subxectividade que coa que poñernos en contacto e coa que estar en igualdade de condicións discursivas e racionais, non? Entón, este é o componente moral, e o componente utópico sería aquel que ocuparía da investigación de novos modelos de vida, non, de novas posibilidades, de posibilidades abertas para a vida humana, pero tamén un estudo sobre as posibilidades que controle esas posibilidades, que as avalíe, que as limite no caso de que poidan ter unhas consecuencias alienantes para a posta en plenitude das capacidades humanas, non? Entón, con esta terceira pata das funcións da antropoloxía filosófica acabaríamos xa este capítulo. No seguinte, que será o último do primeiro bloque, abordarase a cuestión da hermenéutica xa en profundidade, que noción de hermenéutica ten a antropoloxía filosófica, como exercela, que modelos de hermenéutica son os máis proveitosos para entendela, non? Pois, sen máis, ata o seguinte vídeo.